Moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas por estar aí e vos a comenzar a rolda de prensa habitual, ainda que esta semana, por mor das circunstancias que se deron, houve xa diferentes comparecencias nas que se foron abordando algúns dos temas que serían susceptibles de ser tratados hoxe. Bueno, en primeiro lugar, como non podía ser menos, quero empezar falando do pleno que acaba de rematar, no que entran dous novos compañeros de corporación, os que lle deseamos os maiores acertos e cos que esperamos poder traballar en interés da cidade de Santiago, e tamén a despedida de unha compañeira do Grupo Socialista que deixa o Concello para centrarse o seu labor no Parlamento de Galicia para o que foi electa e no que tomou posesión no pasado mes de agosto. Por lo tanto, un pleno raro, porque en estas circunstancias é un pouco faise un pouco raro o tema da toma de posesión, as despedidas, pois estando a maior parte do pleno desde o seu domicilio ou desde o seu posto de traballo participando na sesión plenaria, e incluso ni siquiera podendo colocar personalmente as insignias nin as medallas. Pero, bueno, esperemos que esta situación, esperemos non, esta situación é conxuntural e estamos seguros que dentro de uns meses estaremos en unha situación de plena normalidade e, por lo tanto, isto xa non será así. Pero, en calquer caso, esas circunstancias non desmerecen nin a benvida, nin os millores desexos para uns, nin os millores desexos para outra. A pregunta que seguramente me van facer todos vostedes é que vai pasar con educación. Pois o que vai pasar con educación en un momento tan especial como este é que vai a ser levada directamente desde a alcaldía coa participación de todo o goberno municipal. Entendemos que a educación e os retos que nos plantexen moi especificamente en estes tres fitos que temos que abordar, en 4 xa, pero xa está abordado ao longo deste mes de setembro, primeira apertura das escolas infantiles, logo dos centros de primaria, tamén dos comedores escolares, o día 16 de secundaria, bacharelato e formación profesional, o día 21 a universidade vai exixir que todo o goberno se volque en atender as demandas, as necesidades e en correxir aquelas derivacións incorrectas que poidamos atopar. Creo que é un esforzo grande que vai a requerir, pero tamén creo que paga a pena e, ademais, que non deberíamos facer outra cosa, que é o que temos que facer. Non imos a escapitimar ni medios humanos ni medios materiales dentro das nosas posibilidades para garantir que o mesmo que se fixo nas escolas infantiles o día 1, o día 10 abran os centros de primaria, para garantir que os comedores escolares empecen a ser operativos a partir dese mismo día e para garantir que todos os nenos e nenas que teñan que utilizar ou que decidan utilizar os comedores escolares poidan facelo nas condicións de seguridade e nas millores condicións e coa mellor atención que sea posible. Esas son as nosas prioridades para o día 10. Outros temas pois irán etapificando vendo como evolucionan as cousas, porque a realidade en estes momentos é absolutamente dinámica e hai que estar atento día a día porque as cousas poden evolucionar e se é para mellor non pasa nada, pero se hai elementos negativos hai que actuar inmediatamente sobre eles. Eu espero que entre o 10 e o 15 quedará absolutamente asentado toda a primaria e o 16 haberá que afrontar un reto non menor que é secundaria e, sobre todo, formación profesional. E digo non menor porque unha das características que ten formación profesional que é un pouco diferente de primaria ou moi diferente de primaria e de infantil é que a proporción de alumnos que veñen de fora de Santiago en formación profesional é moi, moi elevada. Dada a maior disponibilidade de titulacións que hai en Santiago e a concentración de centros de FP en Santiago, vemos que varios miles de alumnos procedentes de outros concellos, tanto do Barbanza como do entorno de Santiago,
a partir do día 16 van a vir todos os días a estudiar a Santiago. Algúns deles son concellos afectados por brotes e algúns deles con unha repercusión relativa significativamente superior ao que temos en Santiago de Compostela. Por lo tanto, temos que estar atentos para prevenir calquer dificultad ou calquer problema que se poida atallar. E, por suposto, o día 21 a apertura da universidade, que, como é sabido, aproximadamente o 80% dos alumnos virán de fora de Santiago. Por lo tanto, necesitamos e queremos que todos esos pasos se den. Necesitamos e queremos que a universidade abra o día 21, pero temos que esforzarnos entre todos en ofrecer as maiores medidas de seguridade. Incluso a veces o mellor indo un pouco máis aló, pero é preferible ir un pouco máis aló e logo recortar que quedarnos cortos e logo ter que ir máis aló ou moito máis aló do que nos houbera gustado ou do que houbera sido necesario se se actuara en principio. En ese sentido, quero lembrar e ratificar que, segundo os datos que temos, en Santiago a incidencia estadística do coronavirus é inferior, incluso significativamente inferior a outras áreas. Por lo tanto, as medidas que se adotaron en Santiago por parte do Consello da Xunta teñen un carácter esencialmente preventivo, tendo en conta dous elementos. Un, a evolución que houve na última semana e, por lo tanto, a previsión de evolución para os próximos días. E, en segundo lugar, vendo a especial incidencia que todos estes retos dos que estou a falar van a ter en unha ciudad como Santiago de Compostela. Por eso, aínda que nos pode parecer un pouco excesiva e comprendo a preocupación de algúns sectores que comparto como hostelería, creo que se isto non se evita o ter que adoptar medidas máis drásticas máis adiante, debemos dalo por ben empleado. Eu creo que sí que efectivamente non lo vai evitar. E confío en que antes de finales do mes de setembro ou a finales do mes de setembro se estemos en condicións incluso de, se é posible, afloxar esta presión e, polo tanto, ir normalizando máis a situación en Santiago. Bueno, iso é o que quería decir sobre estas dúas cuestións. A partir de aí, casi vou a contestar preguntas e se hai algo máis que deba plantexar, pois o direi eu tamén. Temos preguntas? Ben. Íñigo Caínzos pregunta: a sentencia de Meirás abre unha nova oportunidade para recuperar as estatuas do mestre Mateo? Vai ir o Concello a por todas? Cambia a estrategia? Vamos a ver, o Concello está indo a por todas desde o principio. A diferencia que temos entre a sentencia de Meirás sobre todo de Meirás e sobre todo a documentación que se aportou en esa sentencia é porque ambas as dúas nacen e parten de posicións moi diferentes. É dicir, a decisión de presentar os recursos sobre as esculturas de Santiago nace en un momento no que o Concello non ten ningunha documentación que sustente a súa posición. Por lo tanto, o que se vai producindo coas esculturas é que ao longo de todo ese proceso é cando vai aparecendo a documentación. E, por lo tanto, o Concello se atopa en unha posición de, podo decirlo con absoluta rotundidade, de acreditar a día de hoxe, desde o meu punto de vista, sin ningún xénero de dúbida, que esas esculturas son do Concello e que esas esculturas foron o resultado de unha apropiación indebida. O problema que temos é que na fase xudicial na que estamos non se nos admiten ou non se están admitindo a presentación das probas e dos documentos que hoxe sí xa dispoñemos deles, pero que non había ao principio. Por tanto, temos un problema no que nós necesitamos que de alguna maneira se reabra o procedimento ou se nos permita aportar e que se teñan en consideración o que hoxe temos e o que hoxe sabemos. Meirás foi un procedimento máis tardío, pero tamén polas condicións físicas de Meirás no que houve máis facilidade
de documentar esa posición. Por lo tanto, ¿qué nos aporta Meirás? Ánimos para seguir peleando por esas esculturas. En que punto estamos ahora? Pois estamos en un recurso de casación no Tribunal Supremo que, como é sabido, non admite a presentación de novas probas, sino que se aplica exclusivamente a interpretación e, sobre todo, a aplicación da lei nas sentencias anteriores. Por lo tanto, é moi restrictivo e, por lo tanto, nós en este momento non descortamos nada, ni siquiera o de acudir a tribunales europeos buscando amparo judicial se non o topamos en España. Esas esculturas, cos datos que temos, non teño ninguna dúbida de que son propiedade dos ciudadanos de Santiago, non teño ninguna dúbida de que foron apropiadas do patrimonio público, e en última instancia a única dúbida razonable que podería caber aquí é se foi unha apropiación personal ou se en todo caso foi da xefatura do Estado e, por lo tanto, en ese caso serían patrimonio de todos os españoles. Pero que non teño ninguna dúbida é que en ningún caso son patrimonio personal de ninguén. Esas esculturas foron compradas polo Concello de Santiago, a documentación da compra está, non foron vendidas nunca polo Concello de Santiago, ninguén aporta ningún documento no que lle comprara esas esculturas ao Concello de Santiago. E a dúbida que suscita o Tribunal sobre si as esculturas compradas polo Concello de Santiago e as esculturas do Mestre Mateo que dispón a familia Franco me parece absolutamente injustificada. Incluso sorprendente. Por lo tanto, nós non renunciamos en ningún momento e seguimos con eso. A desgracia foi que, por exemplo, estas escrituras de compra non se poidera dispoñer delas ou non se dispuxera delas no momento en que se iniciou o procedimento, porque houberan cambiado todo desde o minuto 1. Mais preguntas? É dicir, Meirás está hoxe na mesma fase en que estaba Santiago hai 5 anos. O que pasa é que, claro, chegaron a esta fase con unha documentación e con un caudal moito máis potente do que empezou Santiago. Bueno, preguntaba Íñigo tamén como se van repartir as concellerías que levaba a NOA. Pois dille Íñigo que antes do 25 de setembro, como moi tarde, darei cumprir a contestación a esa pregunta. Mentras tanto, de aquí ao día 24, o tema que é máis urxente, que é educación, e que é prioridade absoluta, directamente asume a alcaldía, como é lógico, e todo o goberno se vai ocupar de esta cuestión e se vai a centrar en esta cuestión. Sin escatimar recursos nin personales nin económicos. Prioridade absoluta, seguridade. Segunda prioridade, despois da seguridade, axudar aqueles que máis o necesiten. Por iso os comedores escolares e as becas de comedores escolares teñen que seguir adiante. Monasterio da Voz, que posición mantén o Concello respecto do vertedero de Corexo? A empresa solicitou a paralización da concesión de licenza. Sabe algo isto, Concello? Non teño máis noticia que a través dos medios de comunicación. Me parece fantástico. E se a parte da paralización solicita a renuncia definitiva, me parece ainda mellor. Temos un problema gravísimo derivado da modificación da Lei do Solo de Galicia no ano 2016. Que iso é importante telo en conta. Hasta a Lei do Solo de Galicia do ano 2016, o Plan Xeral de Ordenación Municipal regulaba todo o término municipal. E dentro do término municipal regulaba as zonas de protección agrícola, as zonas de protección forestal, as zonas de protección paisaxística. Desde a Lei do Solo de Galicia do ano 2016
aprobada co voto favorable do Partido Popular e co voto contrario de todos os demais grupos que integran o Parlamento, e unha das razóns fundamentales, e eu fui o voceiro socialista, foi justamente esta cuestión, excluye do ordenamento municipal o solo rústico, que, para que nos demos idea, en Santiago de Compostela son 180 km cuadrados dos 220 que ocupa o término municipal. É dicir, é o 80% do término municipal. Queda excluído do planeamento municipal e pasa a quedar sometido exclusivamente ás normas sectoriales que emiten das consellerías competentes na materia e moi especificamente da Consellería de Medio Rural. Por lo tanto, no Plan Xeral de 2008 de Santiago, todos solo os 220 kilómetros cuadrados están cualificados. Protección de río, protección forestal, protección agrícola, protección agrogandeira, protección paisaxística, non só os solos urbanos urbanizables e de núcleo, e de extensión de núcleo. A partir dese momento, eso sale do ámbito municipal e é regulado pola legislación sectorial que emite a Consellería do Medio Rural. E casualmente a Consellería do Medio Rural, na súa legislación sectorial, si considera que ese tipo de usos son compatibles co solo rústico común. Que eso con carácter xeral pode parecer normal, porque senón, onde van a ir? Pero con carácter particular xenera uns conflitos tremendos. Aparte de outro tipo de conflitos. Póñolle, por exemplo, toda a zona do Souto, que dentro do Plan Xeral está clasificada como zona de protección forestal, agora xa non é zona de protección forestal. Ou as ribeiras do río Tambre. E iso nos plantexa gravísimos problemas de desprotección de amplias masas forestales. Que ahora mismo quen está autorizando as talas, tanto en un lado como en outro, é a Consellería do Medio Rural. Por lo tanto, aí temos un problema derivado desa modificación legislativa. E ora, pois, intentamos que o Concello resolva un tema, pero no que as competencias están residenciadas con claridade en outra administración. Máis cousas? Nada máis. Non hai máis cousas? Bueno, si vou a falar de algo máis porque pensei que se me preguntaría. Estas medidas que se adoptaron con carácter provisional, con carácter preventivo, están xenerando problemas moi importantes en un sector económico xa moi golpeado, que é o sector turístico e que é o sector hosteleiro. Nós temos un problema complicado, que é que as normas que se están emitindo son taxativas e restrictivas. Por parte dos sectores, se nos pide que busquemos interpretacións abertas e xenerosas de unhas normas que xustamente están redactadas xusto coa idea contraria. Non coa idea de facilitar interpretacións flexibles, senón coa idea de cortar. Bueno, nós estamos estudiando as normas en profundidade, pero non son normas sinxelas, porque ademais moitas das normas, por exemplo, a orden da Xunta do pasado mércores, a súa vez fai referencia a outras órdenes anteriores e a súa vez se referencia o decreto do Estado en materia de seguridade frente ao COVID, me parece que é o decreto 21 do ano 2020, do mes de xunio. Por lo tanto, temos que buscar entre a interrelación de unhas normas con outras, ver exactamente cal é o marxen razonable que podemos dispoñer para garantir a seguridade, que non olvidemos, ten que ser a prioridade absoluta, garantir a seguridade. En segundo lugar,
para dar cumprimento á norma, por suposto. E, en terceiro lugar, para evitar, digamos, xenerar daños a maiores a sectores que están moi golpeados e que somos conscientes deso. Por lo tanto, somos conscientes da problemática, estamos en elo, pero, indudablemente, cando sale unha orden tan imperativa, o primeiro é dicir, bueno, imos a cumplila nos seus exactos términos e nos seus términos literales. E iso eu comprendo que é moi doloroso e é moi complicado para todos, para nós tamén. Es un dos argumentos que dan das cousas que repiten constantemente os sectores da hostelería, que non entenden moi ben por que se les obriga a eles sempre un montón de restriccións cando se facen estas cousas, pero que, sin embargo, non está comprobado que sexa na hostelería onde aparecen os gromos, que aparecen en outros lados, e, sin embargo, os outros sectores, os pesar ou outros, non se les obriga tantas restriccións. Vamos a ver, eu entendo que está inspirando isto o Comité Científico Constituído que está asesorando a Xunta de Galicia. De feito, en gran medida, a normativa que emana da Xunta é unha normativa que non responde tanto á vontade dos propios responsables políticos, senón, digamos, a unha proposta que les reciben e que esa proposta, de alguma maneira, eles a suscriben. En principio, o que nos trasladan é que gran parte dos problemas non se derivan, por exemplo, da actividade laboral ordinaria, senón da actividade social. Eu falaba outro día do problema do multiusos de SAR. Non está acreditado que houbera ningún contagio na propia actividade deportiva. Os contagios se producen polas coincidencias sociales que se producen fora da actividade deportiva. Desde ese punto de vista, hai un tema que a mí me parece moi correcto e eu, sea doloroso ou non, teño que dicir que hai que defendelo, que é que a limitación de horarios reduce riscos. É dicir, todas as imaxes que vemos de grandes excesos, de grandes irresponsabilidades, raramente son as 9 da mañá. Bueno, salvo que sigan a noite aínda. Normalmente son a horas moi intempestivas. Por lo tanto, a reducción de horarios ten un efecto benéfico. E, en segundo lugar, é moi importante, e isto eu sí reconozo que a hostelería fai un esforzo grande e que moitas veces somos os propios ciudadanos os que non temos esta conciencia. É imprescindible que nos concienciemos de que o risco non é no posto de traballo solo, é dicir, entón no posto de traballo todos exiximos, non, eu quero mamparas, eu quero mascarillas, eu quero non sei que, eu non recibo a ninguén directamente, ten que ser a través de sistemas telemáticos e a través de cita concertada. E logo, os mismos que decimos eso, pois nos vamos de cañas ou de cafetería e aí non hai cita concertada, e ao mellor non respetamos as distancias de seguridade, non pola hostelería, sino nós mesmos. Somos os primeiros. E, polo tanto, claro, a hostelería aí un pouco se convirte en pagana de algo que non é, sin lugar a dúdas, non é a principal responsable. Eu estou de acordo con que os principales responsables somos nós, somos os ciudadanos, que non acabamos de ser conscientes de que cando estás falando co teu veciño non te tens que acercarte á orella, sino que tens que manter unha distancia e co do lado tens que manter unha distancia. E que cando estás na mesa, se non estás bebendo ou non estás comendo, tens que ter a mascarilla posta e falar coa mascarilla posta. Somos nós os primeiros responsables, pero claro, eso non quita para que os contagios se produzcan basicamente na actividade social e na familia. Son os dous puntos de contagio fundamentales que estamos tendo. Claro, a familia é complicado meterse na propia casa de un a decirlle como ten que cenar ou como se ten que relacionar, ainda que
todos debemos ser conscientes de que a batalla contra o virus e a protección dura 24 horas e non se circunscribe exclusivamente ao ámbito laboral. Debemos intentar buscar os puntos de encontro entre todos, tratando de que haya o menor daño posible, pero con un cumprimento claro das normas. De entrada, se está reclamando unha aplicación literal da norma. Eu espero que nos próximos días teñamos unha reunión coa Comisión de Seguimento con Hostelería. Nos le pediremos aos nosos servicios xurídicos que estudien as interrelacións entre as diferentes normas para ver que marxen de maniobra temos, e ao mesmo tempo tamén me gustaría, hai un tema que quero falar co conselleiro, porque non acabo de ver por qué. Quer dizer, por exemplo, nos centros educativos, e gracias a Dios que non reconsideren isto, para os comedores escolares se nos utilizan os usos das mamparas. E digo gracias a Dios, porque hoxe de facer varios turnos é un lío morrocotudo, e, en cambio, o tema das mamparas nos permite optimizar o espacio. Eu sigo sin entender por que en hostelería non é posible tamén regular o uso das mamparas. Sigo sin entenderlo, non teño ainda unha resposta. Por suposto, o que non quero é que se poña en cuestión a autorización que nos deron para os comedores escolares, porque nos complicaría infinitamente a vida, pero por que en hostelería o tema das mamparas ou o tema de establecer barreiras físicas entre as mesas non pode actuar como un elemento corrector das distancias de seguridade? Bueno, eso non ten resposta. Eu falarei co conselleiro de Sanidade, me gustaría que nos dera unha resposta, e eu espero que a propia hostelería nas súas negociacións coa Xunta de Galicia lle suscite esta cuestión. Eu xa digo, no dos horarios, digan o que digan, eu non vou apoiar ninguna ampliación de horarios. A mí me parece moi ben que se pechen ás 12, que ás 12 da noite non se pode admitir a ninguén máis e que a 1 da mañá estén pechados, porque vexo que iso é un peligro. As concentracións vexo que é un peligro, por lo tanto nós non defenderemos que se amplíen, a lo menos en eses casos. Ora, outro tipo de temas que entre mesa e mesa se poderan colocar unhas mamparas, ou incluso dentro da mesma mesa se poderan colocar unhas mamparas coas mesmas condicións que se nos piden para os colegios, que sobresalga 60 centímetros da mesa, ou ao mellor, para que sea válida entre mesa e mesa, pois ao mellor ten que medir 1,5 metros de altura ou 1,80 m, non sei. Pero, digo 1,5 m porque eso protexe que unha persona sentada aquí e outra sentada aí con unha mampara de 1,5 m, a mampara é máis alta que a propia persona. Por lo tanto, non habería contacto de un lado para outro. Bueno, eu non sei porque eso non se ve. Alguna pregunta máis? Sí, parte da copia. Hosteleiros din que non teñen claro como se lles vai cobrar a taxa de terrazas, se porcentualmente o que teñen funcionado e que vai pasar co período que estiveron pechadas. Cando haberá resposta? Vamos a ver, eso xa está respondido. Mira, o período que estuveron pechados, os 99 días, se lle descontan. E segundo a terraza, en principio se lles cobra polo que teñan concesionado, independientemente de que en todos aqueles casos que se poido se ampliou o espacio das terrazas. Pero como en moitos casos esa ampliación de espacio non se poido traducir en ampliación de mesas, a taxa municipal é por espacio. Bueno, pois se lles vai cobrar polo espacio. Bueno, polo espacio, descontando o período que se mantuvo a peche. Eu entendo que eso é o que está falado con eles e eso é o que se vai facer. Bueno, un saludo a todos, a Marga, a Patricia, a Caínzos, a todos os que nos fixeron as preguntas, e se houve algo máis escoitando, que supoño que sí, pois tamén un saludo a todos os que estuveron escoitando. En fin, que todos, simplemente para rematar, desta imos a salir e imos a salir ben.
O que se trata é de que o coste que nos vai ter esta salida tratemos de minimizalo todo o que poida. Temos que salir ben e salir con seguridade. E temos que minimizar ese coste, pero a minimización dese coste ás veces non é tanto, o coste é moito maior se demoramos unha medida necesaria que si o mellor nos adiantamos en adoptar unha medida que o mellor é necesaria máis adiante. Eu, con absoluta claridade, eu dixen a todos os grupos políticos, e eu dixen tamén a hostelería, eu estaba convencido de que estas medidas se iban a tomar a semana que ven. Para mí a única sorpresa foi que se tomaran esta semana, o mércoles da semana pasada. Eu daba por feito que na semana que ven nos iba a tocar, porque Santiago non é unha illa. É imposible que se hai un problema en Melide, un problema en Órdenes, un problema en Santa Comba, un problema na Valla, un problema en Negreira, que en Santiago non teña ese problema, non nos chegue. Se hai un problema en Coruña, con toda a cantidad de xente que está indo e vindo de Santiago a Coruña a traballar, a estudiar, con toda a xente de Santa Comba, de Melide ou da Valla, que traballa, estudia ou ven ao médico en Santiago. É imposible que, e cando volver as persoas de vacacións, era imposible que a nós eso non nos chegara. É dicir, non somos unha illa. E máis, se hai unha cidade en Galicia que é menos illa que ninguna outra, é Santiago. É a menos illa, porque é unha cidade no que o 50% da población que se move cada día por Santiago ven de fora. Por tanto, era previsible que, eu estaba plenamente convencido de que isto iba a suceder, simplemente pensaba que sería a semana próxima. Pero tampouco me parece tan mal que se anticipen estas medidas preventivas, e con eso conseguimos reducir o impacto dos problemas que imos a ter a continuación, verdad? Me parece que así. Ademais, eu estou convencido que se todos colaboramos temos que facer un gran esforzo neste mes de setembro, pero pagará a pena se con eso conseguimos mellorar a nosa posición en outubro e novembro. Hoxe incluso recibimos unha extraordinaria noticia da Unión Europea que nos di que en novembro estarán disponibles 300 millóns de dosis da vacuna. Bueno, eu creo que eso é unha noticia absolutamente fantástica, porque eso nos permitiría reducir o impacto previsto de esta pandemia. Bueno, máis nada e moitas gracias.